Pois entón comezo eu. Bueno, hola, boa tarde. Chámome Fina Paulos, son profesora de secundaria na especialidade de informática. Este ano estou impartindo a asignatura de cuarto da ESO, a de Intelixencia Artificial para a Sociedade, que xa comecei a impartila o ano pasado. Esta é unha asignatura que é optativa aquí na comunidade en Galicia. Bueno, co meu compañeiro Óscar, pois animámonos a empezar a preparar esa asignatura. Bueno, ademais de dar clases na ESO, eu dou clases tamén en segundo de ciclo medio de sistemas microinformáticos en rede e tamén en primeiro de desenvolvemento de aplicacións web, concretamente no módulo de bases de datos. Bueno, no meu caso, comparto o instituto con Fina, son Óscar Manuel Reicalo, profesor de Sistemas e Aplicacións Informáticas, bueno, a asignatura que imparto na ESO é Educación Digital, é un pouco unha asignatura na que o alumnado se achega as competencias básicas digitais, chegan fundamentalmente, pois, ainda que pareza mentira, pois con moi poucas competencias digitais, si hai moito manexo de tecnoloxía, pero non hai competencias digitais, e o que fago fundamentalmente con eles é preparalos despois un pouco para todas esas asignaturas STEM que chegarán a continuación. Ademais, tamén imparto módulos de formación profesional, o de grado medio de montaxe, no ciclo medio de sistemas microinformáticos e redes, e no ciclo superior de desenvolvemento de aplicacións web e imparto un módulo moi interesante que é desenvolvemento web en contorno cliente que fundamentalmente se basa en programación front-end, neste caso JavaScript. E nada, un pouquiño contamos vos, se queredes, a nosa idea é falarvos de todo ese proceso que nos levou a chegarnos a inteligencia artificial en Galicia, de alguna maneira, como en todo o resto das comunidades do Estado, pois a inteligencia artificial interrompiu de unha forma moi disruptiva no proceso educativo e isto fixo que tuéramos que tomar, de alguna maneira, pois unha iniciativa que víamos que non se estaba tomando e nos levou a publicar un libro, non? Que ahora, como vos comentará a Fina, non foi un camiño fácil, porque obviamente cando empezas por primeira vez escribindo, como é o noso caso, pois o camiño non é fácil. Vale, como comenta Óscar, un dos motivos, quizás o motivo principal que nos levou a facer esta publicación de Intelixencia Artificial foi porque cando comezamos o ano pasado a impartir esta materia, vimos que non había ningún tipo de material publicado a nivel de secundaria. Non había libros de texto, non había prácticas, o que había era moita normativa que ti podías seguir, pero non prácticas, nada que puidera un profesor de secundaria chegar á aula, tomar eso como base e empezar a impartir as clases. Entón, a raíz deso, pois claro, fomos totalmente autodidactas. A través das redes sociales empezamos a facer cursos e fomos facendo pouquiño a pouco cun material que eu iba implantando na aula. Quero dicir, eu aprendía algo e ao día seguinte puñémolo na aula en práctica. Nos traballamos por proxectos co noso alumnado. Queremos explicar un determinado concepto e buscamos sempre logo que ese traballo lle poidamos dar visibilidade fora do centro. Entón, nos chegou un momento que tiñamos unha serie de material que dixemos, se ese material o publicamos, daríamoslle a posibilidade a outros compañeros que mellor se atopan na mesma situación que nós ou simplemente a xente que quere empezar a aprender cousas da IA, pois facilítaslle, non o vai a pasar o mal que ti o pasaches formándote ao principio. De aí que quizás unha das razóns principais da publicación do libro fora plasmar por escrito todo o material que nós íbamos, digamos, facendo pouquiño a pouco para levar á aula e para aprender a manexar ferramentas de intelixencia artificial. Porque, Óscar, nós, ademais de dar clase ao alumnado de ser profes de secundaria, tamén facemos outra cousa. Claro, é importantísimo ter en conta que isto pasará, é unha situación que pasará
en outros sistemas educativos de España, que era necesario educar ao profesorado, efectivamente, no uso das ferramentas de inteligencia artificial, sobre todo por unha razón, porque o alumnado xa estaba utilizando a inteligencia artificial. Xa nos levaba ventaxa, non? Entre comillas, pero non só eso, sino que o alumnado, igual que utiliza a tecnoloxía, non a está utilizando de forma correcta. Entonces, é necesario educar o profesorado para educar o alumnado e, ollo, que tamén é moi importante, educar as familias. As familias tamén teñen que saber o que está pasando na aula, como a inteligencia artificial está transformando os escenarios educativos. Agora veremos algún exemplo, e como hai que cambiar esa metodoloxía. Non? Por eso, era moi necesario unha publicación como Inteligencia Artificial para a Sociedade, o libro que editamos con Medulia, finalmente, para poñer un pouco sobre a mesa pois esa ferramenta que, ao final, nos leva a plasmar o que estamos facendo, porque, como ben di Fina, e agora nos falará da formación ao profesorado, como conseguimos nós ir chegando, nós somos só dous, non? 2 persoas, porque en Galicia non hai moita xente que se dedica a facer estas cousas, isto é así, a formar o profesorado en inteligencia artificial e ao mesmo tempo dar clase. Claro, o que comentaba Óscar, nós damos clase como profesores, somos docentes no Instituto Maximino Romero de Lema en Baio, e tamén, desde hai un ano concretamente, un ano un pouquiño máis, empezamos a dar formación a outros compañeiros profes. Traballamos a través dos CEFORES, dos CAFIs, ou a veces nos chaman para dar a unha asociación, por exemplo, e damos formación a outros profesores que están empezando a implantar ferramentas de inteligencia artificial na aula. Tanto para implantala na aula como a inteligencia artificial ofrece moitísimas ferramentas, hai moitas aplicacións que a nós, a nivel docente, nos facilita o tema da creación de contidos educativos. Nos facilita moitísimo o proceso de avaliación. Nós, cunha ferramenta de inteligencia artificial, podemos levar a cabo unha avaliación ganando tempo. Ese tempo, que é o que nos supón? Pois nós, ao mellor, chegamos á aula e elaboramos unha serie de exercicios de maneira que damos ao alumnado e hemos gañado ao mellor 5 ou 10 minutos en facer esos exercicios e podémonos sentar con eles para dar unha aprendizaxe máis personalizada. Nós traballamos, o que comentábamos, cando traballamos con compañeiros profes ou con xente que quere meterse no mundo da inteligencia artificial, hai 2 conceptos que tamén hai que traballar a la par desos coñecementos en IA, que é o tema da ética e a responsabilidade. Eu, como comentaba ao principio, imparto esta asignatura e non só se trata de darlle ao alumnado ferramentas para que lle sirvan como reforzo no seu proceso de ensino e aprendizaxe, senón tamén ética, saber que ferramentas pode usar, que supón usar esas ferramentas, que perigos hai. Claro, é importante todo este proceso, non? Ao final, o que nos trae aquí é un pouco este libro, Inteligencia Artificial para a Sociedade, que é o nombre dunha asignatura de cuarto da ESO. Unha asignatura que realmente ten que ter un objetivo claro, que é educar no uso da inteligencia artificial. E falar desto é falar dun termo moi amplio, como ben vos comentaba antes, formamos o profesorado. Nós vamos aos plans de formación do profesorado de distintos institutos de Galicia, chegamos a Lalín, incluso fora do noso ámbito a Cacabelos, a León, chegamos a traspasar as fronteiras co objetivo de contar a nosa experiencia, que é unha experiencia de non só falar de inteligencia artificial como se estivéramos repartindo ferramentas sin control. Non. O que temos que saber fundamentalmente é que ChatGPT igual pode ser utilizada dentro do proceso de ensinanza-aprendizaxe dunha forma moi concreta, que é elaborando cuestionarios para despois pasar á plataforma Moodle. Pero claro, sempre lle decimos ao profesorado, sodes unha peza clave, porque o especialista ten que validar eses contidos, porque nós non podemos deixarlle unha caixa negra que nos dé uns resultados e ceder a responsabilidade do noso traballo a unha ferramenta. Poñemos un exemplo moi claro que solemos facer con ChatGPT e despois meterémonos aínda de cheo neste tema. Moitas veces
chegamos a institutos onde hai comedores escolares. Efectivamente, hai que facer uns menús. Facer un menú escolar non é fácil, hai un montón de variables. Hai nenos celíacos, hai nenos con diabetes, hai nenos con multitud de diversidades alimentarias. Claro, ChatGPT pode nos ofrecer un borrador. Para ese día malo no que estamos, no que se cadra non estamos nin para pensar, non? Pero necesitamos un borrador. Pero alguén vai a ter que validar ese menú. Alguén vai a ter que firmar ese menú. Nós non podemos deixar que ChatGPT nos faga un traballo que despois poda ter unha responsabilidade moi grande. Entonces, a inteligencia artificial é unha ferramenta. Vainos a facilitar. Nós trasladamos esa mensaxe sempre moi clara na formación ao profesorado. A IA non é para que che faga o copy-paste ou copiar-pegar. Non, a IA é para que che axude en todas aquelas labores donde hai que pasar máis tempo burocrático, por exemplo, falaremos despois de Notebook LM neste sentido, acelerar traballos para que dediques o tempo ao máis importante, que é a atención dos teus rapaces que teñen un contexto de aula moi personalizado, moi claro, e aí non entra a IA. A IA non sabe que Manuel é TEA e lle gusta esta determinada cousa para poder aprender matemáticas. Aí tens que estar. Claro, aí a ti lle das unha serie de indicacións e o que che vai a permitir é iso, gañar tempo para ti poñerte ao lado de Manuel, explicarlle concretamente, mirar que tipo de dificultades e axudarlle no seu, dun xeito totalmente personalizado. Aí vai nos a permitir adaptar o proceso de ensino-aprendizaxe ás necesidades que teña o alumnado. Como comentaba Óscar, nós nas formacións que damos, xente que hai veces que nos pregunta, sempre decimos, a IA non vai a sustituirte a ti como docente, non vai a quitar o teu posto de traballo, vaiche axudar a ser mellor, a ter máis posibilidades de traballar co teu alumnado, a facilitarlle as cousas. Quen che pode quitar a ti o teu posto de traballo? Outra persoa que si coñeza como usar ferramentas de IA que van a facer que o seu traballo sea moito máis productivo. Ese é o gran problema. Que é o que temos que facer como docentes ou calquer usuario normal que quere aprender e que se está metendo no mundo da inteligencia artificial? Coñecer aquelas ferramentas que realmente lle son útiles e o fan productivo e lle van a permitir sacar adiante unhos traballos que ti facéndoos de xeito manual, pois, che supoñían moito máis tempo porque eran tarefas moito máis rutinarias. Claro, é importante, polo tanto, partir da base, volvemos un pouco ao inicio do noso libro, non foi fácil a publicación dun libro destas características, fundamentalmente porque as editoriales buscan unha continuidade, é un risco cero, non? Estamos falando de un campo que está continuamente cambiando. Entón, bueno, nós presentamos esta proposta a moitas editoriales e moitas nos dixeron que non. Que pasa? Xurdiu Medulia Editorial, que sí, que nos dixo que sí, non? Entón, o único que nos puxo por condición, e isto tamén non queremos deixar claro aquí, é que nós tiñamos que facernos parte responsable de unha serie de exemplares, porque había esa reticencia inicial. Pero, que pasou? Sale o libro a un precio, creo que moi asequible, que son 21,90 €, e o libro empeza a funcionar. Pero empeza a funcionar porque, ademais, os autores, agora vos contará Pina, o que fixemos é aproveitar, fixadevos ben hasta onde asumimos quizás ese reto, foi coller o libro e empezar a irnos a donde nos chamaran para presentalo. Claro, falar de inteligencia artificial, pero non falar de inteligencia artificial para programadores informáticos, non falar de inteligencia artificial para persoas do ámbito tecnolóxico, non. Nós falamos de inteligencia artificial para familias, para alumnos, para outros profesores e para a sociedade en xeral. Entón, claro, aí o libro empezou un pouco a funcionar. Claro, porque é un libro non só enfocado a compañeiros docentes ou a persoal docente en xeral. Calquer persoa que queira empezar a aprender a manexar aplicacións que lle permitan facer, pois, non sei, o que comentaba Óscar, un menú escolar que lle axuden a crear unha imaxe, quero facer, pois, por exemplo, un caderno, ou quero facer un pequeno guión, ou elaborar, non sei, unha tarefa, ou que sexa. Está pensado, o libro está pensado para quen non sabe nada
e ir aprendendo de cero con exemplos totalmente prácticos. O que é a teoría que nós temos aí, nós somos da opinión de aprender con práctica. Nós, pola experiencia que temos docente, a mellor maneira de aprender é practicando. Entón, todo o libro son unha relación, unha sucesión de diferentes tipos de ferramentas, de aplicacións de inteligencia artificial con aplicacións prácticas. O que comentábamos ao principio, nós levamos a cabo proxectos co alumnado que lle intentamos dar visibilidade fora do centro e que o alumnado vexa que esta aplicación lle axuda a isto. En relación ao que comentaba Óscar de difundir o noso traballo, nós mañán, como por exemplo agora aquí a oportunidade que nos estades ofrecendo, pois nos chaman e nos din, mira, ven presentar o libro, pois que esta semana temos a Semana Cultural e queremos que lles amosedes aos compañeiros e ao alumnado en xeral que é o que poden facer, que ventaxas lles ofrece traballar con inteligencia artificial, como poden implantala na súa vida cotiá. Nos collemos o coche e nos presentamos no centro, na asociación ou onde nos pidan. Todo con gasto a conta nosa, quer dicir, non estamos financiados por ningún tipo de entidade, estamos encantados de poder andar difundindo o traballo e intentar, na medida do posible, pois, axudar a calquera que queira aprender un pouquiño. Neste ámbito, pois unha cousa que nos pasou ao pouco de estar o libro publicado, bueno, as distintas cousas que imos facendo, afortunadamente, pois os xornais, a radio e así distintos medios de comunicación daqui da contorna, pois vanlle dando difusión, vanse facendo eco do traballo que vamos levando a cabo e houve unha ocasión na que nos chamou Judith Fernández, a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, que quería saber, pois nun pequeno centro de Baio, como implantaban a inteligencia artificial na aula. Acercouse un día ata o centro e o alumnado de terceiro e de cuarto da ESO, pois, explicaronlle algúns dos proxectos que estaban levando a cabo. Claro, algún deles despois vos comentaremos un pouco, é importante contextualizar onde impartimos clase. Nós impartimos clase nun centro onde temos 300 alumnos, vale? Entón, eu na aula en educación digital teño 11 alumnos, 12 alumnos ten Fina en cuarto de eso. Entón, claro, traballamos por proxectos. Claro, eses proxectos teñen unha visibilidade. Por exemplo, hoxe atopámonos na sede do CITIC, na Universidade da Coruña. Estamos precisamente, pois, porque estamos vinculados a un proxecto que se chama Talentos Inclusivos, donde aí tamén ten a súa cabida, non? Que o que facemos fundamentalmente é aplicar aprendizaxe-servicio, un pouco neste caso, pois, para facilitar a vida ás persoas con parálisis cerebral, vale? Entón, o que buscamos moitas veces é que a inteligencia artificial si teña todo ese sentido, que non é simplemente falar de ferramentas por falar de ferramentas, senón que ao lado desa ferramenta teñas un apoio específico para poder lograr algo, non? Falaremos despois tamén da IA para a atención á diversidade. Como está cambiando as cousas, por exemplo, que Gemini, hai uns días, nos lance Gemini Live, que nos permite, entre outras cousas, facer unha traducción en vivo. A traducción en vivo rompe as barreiras lingüísticas e, de alguma maneira, tumba a Torre de Babel que hasta agora había pois cos idiomas. Claro, eso implica que nós teñamos que deixar de aprender inglés? Non, pero claro, non só se fala inglés no mundo, hai outro tipo de linguas e hai outro tipo de barreiras e a inmersión lingüística na aula é un problema nas grandes cidades, fundamentalmente. A veces, pois ter este tipo de apoio é importante. Entón, o profesorado, nese aspecto, eu creo que pois nós o que intentamos é eso, ir un pouco que dándolle solucións a eses problemas reales que hai na aula coa inteligencia artificial. Pero, como ben dicía Fina, claro, así que salimos á rúa, así que salimos á calle, o que vemos é que hai os mesmos problemas, porque moitas veces a inteligencia artificial se pode aplicar dentro do ámbito educativo e tamén noutros ámbitos, non? En ese aspecto, pois, o libro pois ten totalmente cabida para poñernos a funcionar. Así que, se vos parece, podemos empezar falando un pouquiño do seu contido e vos poñemos tamén algún exemplo. Un pequeniño resumen das diferentes aplicacións que estivemos traballando. Entón, a nosa estrutura do libro comeza cunha introdución
onde, bueno, establecemos cal sería o obxectivo principal da obra que ten o lector nas mans. Como comentábamos anteriormente, todo o libro é práctico. Hai neste primeiro capítulo de introdución e quizás onde temos os 4 ou 5 conceptos básicos que consideramos que son fundamentales para saber un pouquiño despois de que imos a falar e cando se empregan determinados conceptos saber a que te está referindo. Conceptos como pode ser a IA débil, a IA forte, o que é o aprendizaxe automático, o machine learning, pero volvemos ao que comentábamos ao principio. Son conceptos explicados que calquer usuario, calquer persoa sin coñecementos de informática ou de inteligencia artificial sexa capaz de entendelo. A nosa idea é que calquer usuario poida coller o libro e poida sacarlle un partido a ese libro, poida aplicalo para o que a él lle convén. Nos decimos que a IA é unha ferramenta moi poderosa que nos ofrece moitísimos beneficios, pero que tamén ten toda unha serie de riscos que o usuario debe de coñecer. Eses beneficios e eses riscos mostrámolos na introducción. Nós, ao final de cada un dos capítulos, facemos sempre como unha recopilación dos conceptos, das ideas principais, damos prácticas para que a persoa poida incluso completar o que aprendeu pois avanzando para mellorar. Se comentas ti agora o capítulo 2, claro, sí, o importante fundamentalmente ter as bases no capítulo inicial. Claro, falamos de IA feble e IA forte. Claro, é moi fácil. Cando a xente lle dis, mira, a IA nestes momentos é capaz de automatizar tareas, facer as cousas moito máis rápido. A IA xerativa de texto, por exemplo, é un claro exemplo, non? Pero ainda non chega a sentir emocións, non chega a comprender moitas veces e actuar de forma autónoma, non? Cando isto pase, pois fundamentalmente teremos un problema ou teremos que darlle unha volta, non? Pero aí forte o que lle indicamos a xente é que ainda é moi teórica nestes momentos e estamos traballando na primeira das partes. Pero claro, tamén hai que ter claro, valga a redundancia, os impactos que utilizar a IA feble está tendo. Vamos a poñernos nun contexto educativo, non? Hasta ahora, nós podíamos dicir a un alumno ou alumna, mira, faime a redacción na casa de inglés e traeme mañá feita. Claro, tamén non pensábamos moito no que podía pasar antes, que é o que podía pasar, pois que esa redacción non a fixera o alumno, a fixera nos nosos tempos, por exemplo, pois o che axudar a teu irmán, che axudar a tua nai, ou o profe de clases particulares, vale. Ahora todo o mundo está como moi espantado en que resulta que a inteligencia artificial, ChatGPT, vamos a poñelo como exemplo clásico, nos poda facer esa redacción. Pero o que pasaba antes? Cal era o que era o que pasaba antes? Pero ainda así, non? Quizás isto pon as bases de que realmente a utilización da IA feble, e desto falamos tamén no libro, nos ten que levar a cambiar un pouco os escenarios educativos, porque igual resulta que non é o momento xa de dicirlle ao alumno pois fai a redacción na casa ou fai un traballo sobre Becker, porque son traballos fundamentalmente moi, digamos, susceptibles a irnos hacia ese lado, non? Pero tamén non debemos olvidarnos que existiron as enciclopedias, despois existiu a Encarta, despois existiu a Wikipedia, Google, e agora resulta que chega a inmediatez, que resulta que é o mero sinónimo de como está funcionando a nosa sociedade hoxe en día, que é precisamente que moitas veces buscamos a inmediatez. E a inteligencia artificial, pois un pouco chegou para iso. Pero non só temos que ver as partes malas da IA no capítulo 2, nas aplicacións da IA, temos que falamos claramente da importancia que ten a IA en moitos ámbitos, sobre todo na medicina. Por exemplo, non poñemos, cando vamos a dar formación aos compañeiros, poñemos sempre o exemplo do dermatólogo, que antes, para detectar se un lunar era canceríxeno ou non era canceríxeno, se basaba na súa experiencia. E iso sigue sendo así, porque o dermatólogo ten unha formación, obviamente, na materia en medicina e, sobre todo, na súa especialidade. Bueno, pero ahora, claro, ahora resulta que esa experiencia que se basaba en ver moitos lunares, antes pode ter un filtro. Ese filtro é
unha ferramenta de inteligencia artificial que ten millóns e millóns de fotografías de lunares e o que vai a facer é darnos, pois, contrastar a información do lunar que nós estamos investigando nun primeiro filtro, pero a decisión final vai na ter que ter sempre o dermatólogo. Esa é unha das aplicacións. E cambia, claro que cambia un pouco todo, non? Porque tamén cando antes íbamos nas autovías estábamos acostumbrados a que nos cobraron unha persona a peaxe, agora xa o fan máquinas. E se vamos a un centro comercial vemos que cada vez se está primando máis o uso de caixeiros automáticos onde non haxa persoas detrás, porque son traballos moi automatizados, traballos que realmente pois, a tecnoloxía é capaz de facer. Isto é bo ou malo? Pois non sei se é bo ou malo. Está claro que a revolución industrial cambiou a industria no seu momento e agora se cada se está producindo outra revolución. A inteligencia artificial en sí mesma é unha revolución. Ainda non sabemos moi ben como vai acabar a historia. O que temos moi claro é que a inteligencia artificial se quedou. Por eso dedicamos este capítulo un pouco ás aplicacións da IA nas diversas áreas da sociedade, non só na educativa. Non? Vale, ti comentaches que a IA nos ofrece moitos beneficios, pero tamén ten moitos, digamos, retos, sí, retos. Sí. Que xa me perdi. Sí. Ten moitos retos, moitos desafíos, ofrécenos moitas preocupacións e nós o que temos tamén que facer é educar a esos usuarios para que, por exemplo, temas de prexuicios, temas de discriminación, de sesgos que se van a producir cas ferramentas de IA, pois que eles saiban evitar esas situacións. Hai un ratiño comentabas que un dos grandes impactos da inteligencia artificial vai a ter lugar no emprego. É certo que van a desaparecer moitos postos de traballo. Por que? Postos de traballo que eran moi mecánicos, que eran moi rutinarios, pero tamén é certo que van a aparecer novos postos de traballo que van a estar relacionados ca implantación de determinadas ferramentas de IA. Quenes van ter acceso a eses postos de traballo? Pois aquel persoal que este mellor preparado. Co cual tamén é moi importante ter unha formación nas novas tecnoloxías que están xurdindo. A raíz destas novas tecnoloxías hai unha cousiña que nós traballamos moito co alumnado, que é o tema da privacidade e da seguridade da información. Nós co rapaces traballamos moito o tema de que eles, estamos falando de nenos de 13, 14, 15 anos, que, claro, andan polas redes sociales, andan por internet, están moitas veces ofrecendo os seus datos, información persoal. Nós temos que ter cuidado, temos que intentar que todas esas informacións, cando eles por exemplo, se suscriben a unha aplicación de inteligencia artificial, nós temos que garantizar a súa privacidade de datos. Como facemos eso? Nós traballamos co que son contas anonimizadas, de xeito que eles teñen acceso a aplicacións de inteligencia artificial sin proporcionarlles en ningún momento os seus datos persoais. Eso é algo que tamén hai que ter en conta por tema de privacidade de datos, datos que ti suministraslle á rede, que todos sabemos que unha vez que están en internet, pois poden caer en mans de quen non é a debido ter unhas consecuencias moi serias para o alumnado. Entón, o tema da privacidade é algo que traballamos no capítulo 3. Claro, eu por exemplo, na clase, non? Aos meus alumnos de educación digital, o primeiro día o que lle digo é: vamos a ver, Google, que nos ofrece ferramentas maravillosas, ofrece un correo electrónico, Google Drive, un sistema operativo como é Android, por abaixo do teu móvil, e faino de forma gratuita, entre comillas. Resulta que cotiza no Nasdaq, que é unha das empresas con máis, digamos, valor no mundo. Por que é isto? Pois, obviamente, porque algo hai atrás, e ese atrás son os nosos datos. Non? Nós o que temos que intentar en todo momento, e se o facemos no libro, é facer ao lector consciente de que os teus datos, a túa privacidade, ten un valor moi importante. Por eso, fundamentalmente, hai moitas empresas que trafican, entre comillas, cos teus datos, cos teus consentimentos, porque non, na maioría dos casos, somos nós os que cando encendemos o móvil por primeira vez, o primeiro día, todos emocionados, e damos siguiente, e acabou. Non leemos as consecuencias moitas veces de vincular unha conta a ese teléfono móvil. E o móvil está, obviamente, emitindo información continuamente, porque tampouco temos unha educación concreta para configuralo
é ter claro que non se envíen determinados datos. Entonces, as aplicacións de IA, que son maravillosas en moitos casos, nos ofrecen, non? Sobre todo as freemium, nos ofrecen esa posibilidade de utilizar unha parte da ferramenta de forma gratuita, pero a cambio sempre vai haber outro tipo de cousas. Entonces, é importante educar na privacidade e na seguridade e fundamentalmente tamén nas cuestións éticas, vale? Falamos, poñémolo sempre nas nosas presentacións, sempre poñemos un exemplo con ChatGPT. ChatGPT é capaz de interpretar imaxes e faino moi ben. Que tal se lle subimos unha analítica de sangre anónima, esa ferramenta, subimos ya na presentación do Sergas oficial, do Servicio Galego de Saúde, e lle dicimos que nos diga que tal estábamos según a analítica aportada. E, ademais, nos di recomendacións, non? No resultado nos di como temos que actuar en base a esa analítica. Claro, a ferramenta é capaz de facelo. Ora, é ético que nós fundamentalmente estemos aportando ese tipo de formación. Falaremos tamén, noutro caso, de sopesar a ética e o valor da ferramenta. Dentro dun pouco te queremos enseñaremos un exempliño con HeyGen. HeyGen é unha ferramenta maravillosa de clonación de voz, ten unha opción que é a clonación de voz, que permite a traducción automática a un idioma target, objetivo. Pois, por exemplo, pode ser o árabe ou pode ser calquer tipo de idioma e faino moi ben. Clona a nosa voz e nós, obviamente, aportamos esa conversación en un idioma objetivo. Hai que sopesar se realmente a clonación da nosa voz é o suficientemente valiosa para un entorno, por exemplo, de inmersión lingüística na aula, para que ese alumno que provén de China, por exemplo, que chega no mes de marzo a nosa aula sin, digamos, coñecemento de galego nin español, si ten dereito a que nós nos comuniquemos con el no seu idioma, porque non temos intérpretes. Entonces, é un pouco este tipo de cousas tamén hai que valorar, non? E tamén hai que valorar que facemos, apagamos o móvil, non o apagamos, todo eso hai que telo claro, non? Ese tipo de contraprestacións que nos damos e así o enfocamos no tema 3, non? No tema 4, que ahora nos comentará a Fina, xa entramos directamente de cheo na IA xerativa. Claro, antes comentamos que unha axuda moi importante das ferramentas de inteligencia artificial a nivel educativo é o tema da creación de contidos educativos. Ti podes crear material dun xeito moi rápido. Volvendo e incidindo outra vez no mesmo que xa dixo Óscar hai un rato. Nós somos sempre os especialistas da materia, é dicir, eu pídolle algo a ChatGPT, pídolle algo a Gemini ou pídolle algo a Copilot e vaime dar unhos resultados acorde ao prompt, o indicativo, a instrucción que eu lle pedín. É dicir, o importante é que eu que pido, como yo pido. E ele me vai a ofrecer unhos resultados en base aos coñecementos que ele ten. Pero nós temos que ter ese coñecemento para saber se o que ele me ofrece, a resposta que me está dando, é adecuada para a mellor a situación que teño nese momentiño na aula, se corresponde co que eu quero, e se é adecuado para o meu alumnado. Se estou traballando cun alumnado que ten unha certa diversidade e necesito uns exercicios concretos, pois ao mellor ChatGPT ou a IA conversacional coa que este traballando me vai a ofrecer unha serie de tarefas que me van a permitir traballar dun xeito moito máis personalizado con el. Pero eu teño que saber se iso é correcto ou non. Nunca teño que dar por válido o que calquer ferramenta de inteligencia artificial me ofrece. Nós, a nivel de IAs xerativas de texto, pois comentamos IAs conversacionais como pode ser ChatGPT, como pode ser Gemini ou como pode ser Microsoft Copilot. Microsoft Copilot ofrece unha posibilidade moi relacionado con algo que comentou Óscar hai un ratito, que é o tema da inmersión lingüística. Non se trata só de escribir un prompt e pedirlle algo. ChatGPT interactúas con ChatGPT, con esta ferramenta, a través de texto. A conversa é por texto. Se ben é certo que ten unha opción que me permite pedirlle algo por voz e que el me lea ese texto, esa interacción, se falamos de Microsoft Copilot, é totalmente unha conversa. Eu podo falar con Microsoft Copilot
totalmente unha conversación como estaríamos facendo agora mesmo. Nunha situación de aula onde eu teño un rapaz que acaba de chegar, un rapaz chino, nin eu sei chino, nin el sabe galego, nin español, de ter o neno co que eu non podo interactuar, ter unha ferramenta que me vai a permitir traducirlle que son as tarefas, que é o que quero que fagas, estamos gañando moito en tema de inclusión, en tema de inmersión lingüística, en tema de adaptación dun alumnado que vai a estar 4, 5, 6 horas sentado nunha silla. Neste caso, temos esa parte adicada a ferramentas, pois pensando tamén nesa parte de alumnado que necesita pois unha axuda, neste caso, pois a nivel de idioma, que Microsoft Copilot ofrece, que é algo para tema de idiomas é algo estupendo. É interesante tamén a evolución da IA xerativa de texto, no que ven sendo o ámbito educativo onde nós estamos traballando, non? E sobre todo nunha das ferramentas que nos interesa destacar, que hai uns meses relativos que acaba de aparecer en España, que ademais hai uns días acaba de publicarse nos idiomas cooficiales do Estado, como galego, catalán e euskera, que é Notebook LM. Notebook LM é unha auténtica revolución para o ámbito educativo. Por qué? Fundamentalmente porque Notebook LM xa cambia un pouco o concepto de IA. Nós aportamos o conocemento e a potencia de inteligencia artificial aporta Google coa súa ferramenta. Vamos a crear cuadernos sobre un determinado tema. Por exemplo, eu son profesor de bioloxía, estou nestes momentos dando a célula, subo toda a documentación ao meu caderno sobre a célula e Notebook LM créame ese caderno sobre o tema da célula. Un caderno que eu vou poder compartir co alumnado. Ollo, falamos xa de traballo colaborativo. O alumnado vai a poder acceder a ese caderno. Eu vou poder deixarlle ao alumnado facer preguntas sobre ese caderno. Pero, ademais, e aí está a clave, Notebook LM Google permítenos generar un podcast en un idioma como o galego, neste caso, o euskera, catalán, español, sobre ese tema. Un audio resumen. Sabemos que hai moitos alumnos e alumnas que aprenden mellor escuitando que memorizando eles sobre lectura. Pero non só eso. Nós detectamos un montón de problemas na capacidade de abstracción, que é algo que se vai xerando na adolescencia do alumnado. A capacidade de abstracción do alumnado a veces é complicada. Entonces, resulta que choga Notebook LM e traenos unha ferramenta que é a creación de mapas conceptuales sobre un tema, neste caso, sobre a célula, non? E o que estamos conseguindo fundamentalmente con esta ferramenta é adiantando o traballo, facilitando a maneira de estudiar. Créanos unha guía de estudio, que neste caso sería unha guía de estudio para a célula, un glosario sobre os temas aportados da célula, e o máis importante, as respostas son única e exclusivamente co coñecemento aportado polo profesor. Deixamos de estar nesa caixa negra, vale? E falamos dunha ferramenta gratuita sempre tendo en conta que a nosa conta está aí vinculada, vale? Porque ChatGPT, como ben comentaba a compañeira, sí permite subir documentos, pero ChatGPT todos sabemos que na versión gratuita usa tokens. Eses tokens diarios fan que, por exemplo, cando hai que interpretar un documento, facemos unhas cantas preguntas, nos dice, mira, mañán volve, que agora non podes, ou tes 20 contas de correo electrónico ou non hai maneira de traballar. Con Notebook LM iso acabouse. Podemos traballar con máis de 200.000 líneas neste caso de coñecemento e máis de 50 documentos en cada un dos cuadernos. E nós levamos quedando cuadernos xa hai máis de un mes e non nos dou ningún problema. Entonces, buscamos sempre nas ferramentas aquelo que realmente potencia o estudiante, aquelo que realmente lle facilite a vida ao estudiante, pero non que deixe de estudiar, non que deixe de aprender. Que sexa unha ferramenta de apoio, non de sustitución da labor do profesor. Quero dicir, estamos comentando, Óscar comenta o tema de Notebook LM, o rapaz sabe crear unhos textos, ten que facer un traballo, pois podemos facer que esos textos gañen, a presentación gañen, pois incluindo imaxes, elementos gráficos. Ata hai moito alumnado, e non sendo alumnado,
que eu voume á internet, vou ás redes sociais, necesito unha imaxe, e o típico que fago é busco a imaxe, botón dereito, guardar imaxe, botón dereito, copiar, pero hai unha cousa moi importante que é o tema dos dereitos de autor, a autoría da información que atopamos pola rede. E hai unha cousiña moi importante que é respetar o traballo que a xente fai. Entón, hai ferramentas de intelixencia artificial que nos permiten xerar imaxes. Nós falamos en todo o libro, todas as ferramentas que traballamos son todas ferramentas totalmente gratuitas. Ferramentas que nos permiten xerar imaxes, pois teríamos o exemplo de PicLumen, que incluso permite, entre comillas, xogar con unha imaxe de referencia para poder crear outra. Ver unha pequena evolución, subirlle unha foto dun bebé de 6 meses e pedirlle como sería ese bebé pois, cando teña 14 anos. Outra ferramenta é Microsoft Designer. Tamén podemos falar de Blockade Labs, que é unha ferramenta que non só nos crea imaxes, aí xa traballamos co concepto de vistas panorámicas, representacións de imaxes en 360 grados, con lo cual aí xa podríamos xogar con facer pequenos vídeos dunha temática concreta, porque eu esa imaxe logo podo ir visualizándoa, podo a descargar ou podo a capturar mediante calquera aplicación onde poida capturar un vídeo de pantalla e podría descargalo como un MP4, que eu podo leválo a outra aplicación e ao mellor servirme como fondo para ilustrar pois un viaxe a Exipto ou para ilustrar que están traballando o deserto, o concepto que a nós nos interesara. Nós, no libro, non só tratamos ferramentas que se poidan enfocar a secundaria, porque ao mellor hai quen pode pensar son profes de secundaria, toda a temática está pensada un pouquiño ao mellor para a secundaria. Temos tamén traballado moitas aplicacións a nivel de primaria. Tamén temos feitas, nós temos, digamos, ensinado ferramentas a nivel de infantil e hai compañeiras de coles de infantil e de primaria que teñen feito pequenos traballiños, pezas musicais, as postais para Nadal, empregando ferramentas de intelixencia artificial con nenos de 3, 4, 5 anos que non saben ler. En cambio, sí saben facer unha felicitación para a familia empregando ferramentas de intelixencia artificial. Aquí ven isto, que son ferramentas onde a persoa ten que buscarlle un pouquiño a aplicación concreta que el lle pode dar dentro da súa vida, dentro do seu ámbito, dentro da súa materia que está impartindo. Claro, ao final estamos tocando tamén outros contidos transversais como pode ser, por exemplo, a autoría da imaxe. Cando falamos de que moitas veces ilustramos os nosos traballos con imaxes que collemos de Google que se cada teñen unha autoría e non somos conscientes do traballo que hai detrás desa imaxe. Entonces, antes de poñerte a fusilar o traballo dos demais, vale, nós nesto sempre o explicamos no libro, créate as túas propias imaxes. Vale, traballamos, evidentemente, coas ferramentas que comentou Fina, que temos ferramentas basadas no algoritmo Daily, dalle 3, eu utilizo este concepto en galego porque dalle vendo o verbo dar en galego, pero ese algoritmo Daily non é o único que existe. De feito, é certo que nós sempre traballamos con ferramentas que non impliquen coste, pero recomendamos probar, por exemplo, unha delas que é Adobe Firefly, por unha sencilla razón, porque o mundo Adobe é quizás moi distinto, non? E agora mesmo, ainda que sea con poucos tokens, con unha conta gratuita podes probar, por exemplo, a xeración de vídeo ou a xeración de imaxe de Adobe para ver un pouco como é a diferencia. Pero sí, efectivamente, trátase de utilizar non só aí a xerativa de imaxe, senón agora no seguinte capítulo, no capítulo 6, falamos da IA xerativa de vídeo, para crear os teus propios materiais que che axuden, materiais educativos, obviamente, que che axuden un pouco a ambientar todo o teu coñecemento. Na IA xerativa de vídeo, si é moi importante destacar que non estamos avanzando tanto, a IA feble non avanzou tanto como na de texto e na de imaxe. Quizás a IA xerativa de vídeo está ainda despegando, fundamentalmente tamén polo consumo de recursos que ten enerxéticos e de hardware, desto tamén podemos falar, non? A creación de
vídeo. Sabemos que existe Sora, efectivamente, pero Sora é unha ferramenta de pago, e Adobe Firefly, se creamos unha conta, podemos probar a creación de vídeo, ainda que curto, para ver a súa potencialidade e hacia onde camiña isto, non? Donde o guionista, quizás, nun futuro non moi lonxano, vai a ter un papel relevante. Igual, agora, cando se celebra a cerimonia dos Óscars, o guionista parece que é o que queda un pouco, non? O Óscar, o mellor guión, parece que queda así un pouco relegado. Bueno, pois quizás agora teremos que ir pensando que o guión vai a ser moi importante. E recomendamos, sobre todo no ámbito educativo, nas formacións a profesorado, a utilización da ferramenta Flickr. Por qué? Pois porque Flickr si nos permite crear un vídeo xa con bastante tempo, un borrador que nós despois vamos a poder cambiar, vamos a comprender perfectamente como funciona aí a xerativa de vídeo, onde hai un guión detrás, onde hai voces en off, onde hai pois unha concatenación de imaxes que nós iremos podendo adaptar co paso do tempo. E, finalmente, agora vos comenta Fina tamén un pouco o papel da IA xerativa de son. Sí, pero antes da IA xerativa de son, gustaríanos comentar unha aplicación que é moi interesante que se chama MyHeritage, que o que nos permite facer son crear deepfakes. Todos coñecemos o que é unha fake news, unha noticia falsa, que unha pode ser algo que non teña, que sea simplemente, digamos, algo a modo de broma, ou pode ter unha repercusión. Nós ao alumnado sempre lle decimos que é un delito, se o faz, pois tes que mirar, bueno, en principio non o deberías de facer porque é un delito, e nós ensinamoslle a facer deepfakes. Entón, lles decimos, sabedes o que é un deepfakes? Eles che din, sí, é facer un vídeo de alguén real ou que viva, que non viva, que vai a decir algo que nunca dixo. Vídeos que temos hoxendía polas redes dunha persoa que di algo que lle puxeron na súa cara, pero que el nunca reproduciu. E nós lle dicimos, eso é un delito, pero se fai con fins educativos, podemos chegar a conseguir cousas pois realmente traballadas e que causan un impacto na persoa que o ve. Nós temos varios exemplos onde traballamos con persoeiros coñecidos galegos, como pode ser o caso de Rosalía de Castro, Manuel María ou Castelao, por exemplo, Eduardo Pondal, que os alumnos o poñen a falar, pois falando de dereitos, de valores, que teñen que concienciar a xuventude, aos adolescentes, para que fomenten a doazón de órganos e texidos. Eso é un deepfake. E iso facémolo a través dunha ferramenta de intelixencia artificial, pero facémolo con fins educativos. Estamos traballando co alumnado non só ferramentas de intelixencia artificial, non só tecnoloxía, estamos traballando con eles tamén valores. Igual que comentamos este tipo de ferramentas, e Óscar dixo hai un ratito o tema, a importancia dos temas de dereitos de autor, hai algo que é moi importante que é coller unha canción, cando un rapaz está facendo unha peza audiovisual e colle a música, pois, por exemplo, de alguén coñecido. En vez de facer iso, que ao mellor non hai dereitos de autor, non está permitido, por que non crear a túa propia peza musical? E ao mellor unha peza musical que teña un contido, que teña unha mensaxe de fondo. Iso podémoslo facer cunha aplicación que se chama Suno, que permite, en base a un prompt, a un texto, a unha poesía que ti lle podes subir, ele automáticamente che crea unha peza musical que ao mellor che sirve pois, para ilustrar, non sei, algo que ti estás traballando na aula. O que decíamos hai un ratito, fomentar a doación de órganos e tecidos entre o alumnado. Claro, cerramos así o círculo multimedia no libro, no que falamos de imaxe, falamos de texto, perdón, falamos de imaxe, falamos de vídeo e de son. Estamos creando o círculo completo que despois, obviamente, se pode englobar en unha plataforma, por exemplo, como Canva, que para os profesorados, dentro do apartado de Canva de Educación, pois é totalmente gratuita e nos permite, de alguna forma, pois completar o círculo multimedia, non? Entonces, falamos, efectivamente, sempre co obxectivo e coa finalidade de crear no libro pois estes recursos didácticos. E, finalmente, antes de falar do futuro da IA,
falamos tamén da importancia da creación de chatbots educativos. E fundamentalmente poñemos encima da mesa sempre o mismo, porque para nós é clave. O profesorado, tanto en Galicia como no resto das comunidades, teñen que manexar un montón de protocolos educativos, pero un montón. Por exemplo, podemos falar do protocolo TEA, do protocolo TDAH, e moitas veces necesitamos unha resposta concreta ao momento de estes determinados protocolos. Por que non crearnos o noso chatbot, por exemplo, con Eleven Labs ou con Droxy, que nos permita fundamentalmente obter ese tipo de respostas rápidas, como pode ser pois, a adaptación do meu propio examen pois, para un alumno con unha determinada diversidade. O sea, enfocar o chatbot, que moitas veces estamos acostumbrados a velos no ámbito comercial, a este camiño, non? Ahora, isto tamén non lo permite facer, xa o comentábamos antes, Notebook LM, que non é un chatbot, pero tamén nos permite facer este tipo de respostas. E, finalmente, podemos falar tamén das perspectivas que vai a ter a IA nun futuro. Nos creemos que, fundamentalmente, pois a IA, como ben vos comentábamos ao principio, chegou para quedarse. Hai que adaptarse, nós temos claramente pois por onde ten que ir a IA, non ten que sustituir ao docente, pero sí ten que colocar ao docente en outro lugar. Nós non somos, xa non o tiñamos que haber sido desde hai moito tempo, non ter ese papel central que sempre tuvemos de un para todos, non desa relación un N, un discurso para todos. Non, a aula é diversa, o aprendizaxe é adaptativo e, polo tanto, non todos aprendemos igual. E nós temos que ser facilitadores do coñecemento. E a IA o que nos permite, fundamentalmente, é, no ámbito educativo, é acelerar moito ese proceso. É contextualizar moito máis a aula, que hasta ahora non o podíamos facer. Dedicar máis tempo a eses alumnos con determinadas diversidades, atendelos de forma personalizada, estamos falando, polo tanto, de aprendizaxe adaptativa e, polo tanto, poñemos tamén encima da mesa o que se conoce como diseño universal para aprendizaxe, que é que non todos aprendemos igual, vale? Pero temos que facer que, de alguma maneira, poidamos aprender de forma distinta todos alcanzar os resultados de aprendizaxe dunha forma óptima, non todos o vamos facer igual, vale? O diseño universal para aprendizaxe así o di, e obviamente a IA o que nos vai a dar é toda esa forza, esa potencialidade en ámbitos, como ahora nos pode resumir Fina con algún dos proxectos que fomos sacando adiante no ámbito da atención á diversidade, tamén tratando algunha ferramenta, non? Vale, pois así xa un pouquiño para rematar, como vimos comentando desde o principio, nos intentamos que todo o que os rapaces, os pequenos proxectos que facemos na aula, darlles visibilidade, nós temos creado fixemos unha canle en YouTube e subimos aí pois, todos os proxectos audiovisuais que eles van facendo. Proxectos nos que traballamos valores como poden ser os perigos de internet, como poden ser fomentar a doazón, que decíamos hai un ratiño, a doazón de órganos e texidos, fomentando entre os adolescentes, como poden ser temas de diversidade, como poden ser... A igualdade de xénero, falábamos antes o tema do 25N, claro, de persoeiros moi conocidos en Galicia, pero tamén lle puxemos voz, por exemplo, a Clara Campoamor, para falar dos dereitos das mulleres, non? Eso, moitas veces, crear un deepfake con Clara Campoamor é quizás o exemplo máis claro de como poden aprender eles os efectos positivos que pode ter un deepfake, como decías antes, non? Claro, ou traballar, por exemplo, a Constitución, visto desde os distintas persoaxes que foron importantes para a elaboración da mesma, plasmando eso na realidade que temos hoxe en día, a través da creación de deepfakes. Quer dicir, hai multitude de situacións onde podes aplicar as distintas ferramentas sempre baixo unha perspectiva dun ámbito educativo, que nós estamos vendo que esta maneira de traballar para o alumnado resulta moi motivadora e que eles acaban aprendendo moitas cousas sin darse conta. Digamos que traballamos conceptos en vez de en plan teoría, todo en plan práctica e que o alumnado logo sabe aplicar e aprende moito máis que co sistema un pouquiño, digamos, tradicional de toda a vida
Non se trata solo, un pouco o resumen xa, Innovar, innovación. onde, para finalizar un pouco tamén, claro, no libro tamén nos recollemos todo o tema da legislación europea, todo o tema do impacto da huella de carbono que ten o uso da inteligencia artificial, que iso tamén é moi importante que o recollamos, non? E a veces detrás dun prompt hai unha máquina, e esa máquina ten un consumo enerxético, ese consumo enerxético sale de algún lado, ahora sabemos, non, co recente apagón, sabemos que a enerxía non sale gratis, que sale de algún lado, e todo isto tamén o alumno ao final pois é consciente, non é tamén moitas veces proxecto un vídeo que atopei nas redes sociais nos que unha cafetería na que se fai o análisis por inteligencia artificial nunha cafetería china para facer máis eficiente a cafetería, canto tempo están sentados os clientes, cantos cafés son capaces de servir os empleados nun determinado período de tempo. Hai que empezar a pensar un pouquiño si non nos estamos pasando tamén moitas veces, non, con estas cousas. Entonces, este tipo de valores tamén lles poñemos aos alumnos e alumnas encima da mesa para, pois, de alguna maneira, se teña claro un uso consciente da inteligencia artificial. E este é un pouquiño que vos traemos. Non sei se tendes algunha pregunta.